As bolas acuáticas, as tabuas de pádel surf e os patins volven nas augas do Miño e do Cantábrico. O programa de ocio medioambiental Lugoteando arrinca en Lugo. Creo que é unha experiencia que armoniza perfectamente o medio ambiente co deporte, coas actividades lúdicas, pon en valor pois, pues, o fomento do deporte a través da natureza e, por outro lado, pois, pues, eh, respeto eh, total e absoluto ao medio ambiente. 800 persoas poderán participar das actividades gratuitas que aseguran diversión dentro e fora da auga. Mira, hai que dar pedales e entonces este se mueve e para girar tienes que hacer eh, tienes que quedar de así. Os que participaron en edicións anteriores gozaron da bondo e repetiron. Mine dos ou tres años. Prefiero estar aquí que en, como outro sitio porque nos gusta mucho venir y pasamos a tarde. A quinta edición do Lugoteando comeza esta fin de semana no Valadouro para continuar no Incio, Pobra do Brollón, Purela, Guitirid, Vilalba, na Fonsagrada e Lugo. Son concellos de menos de 5.000 habitantes, concellos con moita dispersión geográfica e concellos moi envellecidos e con un gran enemigo que é o despobamento. Crean, creemos que este tipo de iniciativas, aparte de xerar riqueza, tamén axudan a combatir estas eh, circunstancias. Como en anos anteriores, para asegurarse unha praza, a inscripción pode facerse na páxina web da Deputación, por teléfono e no mesmo lugar onde se celebren os xogos.